A parte máis bonita das persoas pode verse en iniciativas como a que realiza cada ano o CPI de Meis coa celebración do Solifesti, un festival que busca recadar fondos para axudar aos máis necesitados. Nesta edición, a recadación do Solifesti irá destinada á loita contra o cancro. Neste caso, temos un pai tamén dunha nena do colexio que realmente non é só para el, o que está facendo é unha campaña de doación de médula, ten unha leucemia e pois a raíz deso empezou a iniciar unha campaña, está agora salindo en varios medios de comunicación e o que queremos é un poquinho impulsar a súa campaña. O Solifesti introduce este ano unha novidade. Participarán todas as escolas da vila e o colexio de Portas. O que buscamos xa non é o recaudar moitos ou menos cartos, senón é involucrar os nenos no que é o concepto de solidariedade, que eles empecen a pensar un poquinho noutra xente e meter pois non só as matemáticas, non só as ciencias, non só os contenidos curriculares de todos os anos, non, senón meter un poquinho de valores. O festival celebrarase o día 16 de xuño coas actuacións e ofertas gastronómicas habituais. Pois temos actividades de animación, temos os rapaces farán concertos, ven Son das Tabernas, un grupo daqui da comarca tamén a tocar, haberá algún grupiño máis, bueno, algunha estamos co cartel todavía dando un pouco de voltas, pero bueno, vai ser a idea de sempre, choripáns, bebidas, empanadas, venta de camisetas. Parte da recadación tamén irá destinada aos bancos de alimentos de Meis e Portas. Dende ambas vilas destacan a tarefa tan importante de solidariedade e de educación que se realiza con este festival. Estou convencida que vai a ser un evento moi importante no que vamos a visibilizar a necesidade de que a xente pois, se faga doante de médula. Que creo que é unha iniciativa moi boa para solidarizarse co entorno e coa xente, que se conciencien das necesidades que hai hoxe en día en materia de solidaridade coa xente, porque, bueno, en este mundo global parece que nos olvidamos un pouco a veces dos pequenos problemas que temos no rural e coa xente cos problemas de alimentación, de enfermedades e cousas. A recadación do pasado ano foi pro pequeno Leo que tristemente faleceu. Os pais quixeron que a súa loita non fose en van e doaron os 20.000 euros recadados aos colexios e ás diferentes asociacións.